Ángel, contanos onde estamos. Bueno, pois estades primeiro onde nacín eu, que nacín aquí. Aquí había unha tenda de meus avós, tamén almacéns que les tiñan tamén. E logo meus avós fixeran unha casa para cada fillo. Eu nacín na primeira do meu pai, eu nacín ali, nacín Seismesino. Miña nai tuvo moito mérito porque era unha rapaza de Valladolid que eu aquí porque seu pai era médico e pasou un ano aquí. Enamorose do meu pai, enamoráronse, foron sempre todo un amor impresionante toda a vida. Pero ele deixou todo, un estudante de Dereito, que deixou todas as comodidades para vir aquí a traballar nunha tenda, a lavar a roupa a man, a cuidar os fillos. E claro, vin eu, fui o primeiro. E fomos Seismesino, ninguén o esperaba. Que lle dicían a túa nai? Bueno, decíanlle, ela ainda recorda que había xente que dicía é mellor que se lle morra. El eso, vamos, a esa xente nunca lle perdou, porque a verdade é que pero fomos saindo para diante, cando tiña un ano, ela xa decía, agora vai vivir. Aquí vendíamos o sal, a cal, porque os campos precisaban cal. E vendíamos o sal, que era unha cousa, había que descargar o sal. Meu pai e os seus irmáns estaban todo o tempo traballando aquí, descargando sal. Nosos fillos non axudábamos porque nos decíanos que o noso traballo non era traballar na casa, sino estudiar. E o vosso traballo, estudiar. Elevábamoslo, pero cumplíamos, quero decir, porque traballábamos moito. Pero aquí todo era almacén e vendíase de todo. Tamén tiñamos funeraria, tiñan todo, porque de feito despois fixeron tamén unha funeraria meu tío. Pero aquí tamén se facía. Vendíase un pouco como de todo. A tenda aquí, todo demais aquí abaixo, no almacén. E aquí pues, era parte da miña vida, eu aí, que foi onde nacín. Como chega Ángel Carracedo a xenética? Esa xenética xa me gustaba, Sí. Que a psiquiatría, que a psicoloxía, o que máis. Xa me interesara moitísimo. Na carreira vira pouco. Costoume moito traballo entendelo, pero vin que ali estaba a clave da vida, estaba a clave de por que dunha bellota nacía un carballo, e por que dun ovo de galiña nacía unha galiña non nacía un pato. Entendino pouco, pero bastante como para decir isto é interesantísimo. Entón empecé a estudiar e canto máis leía, canto máis sabía, máis me gustaba. Entón empezou toda a miña vida así. Os galegos temos xenéticamente unhas cualidades diferentes a outros povos. O que máis nos parecemos xenéticamente todos os povos son os povos que temos ao redor. A xenética fala de diversidade e da importancia da diversidade. Fala da importancia de ter xente de fora para non ter tanta endogamia, que dá máis enfermedade. Fala da necesidade de mestura e da necesidade de entender as nosas diferencias como parte da nosa riqueza. Fala tamén do que é a vida. Fala de que sin morte, sin enfermedade, non podía haber vida. Da xenética aprendese moito. Temos unha homoxeneidade xenética precisamente porque estuvemos moi aillados. E que temos tamén moitas diferencias entre nós. Diferenciámonos moito os de Santa Comba, dos de Muros, e tamén temos as nosas características culturais, tamén propias, hospitalario, xeneroso, traballador. Esos son valores que tivemos toda a vida e que ti herdaches querendo, ademais tamén, non, orgulloso dunha procedencia, pero diso non fala a xenética, como ben dís. Non, da cosa cultural que é máis importante non fala. Mira, eu recordo agora vendo aquí a miña casa, desde aquí, os días da feira, na miña casa dos meus avós, todo o que entraba pola porta, toda a xente que entraba, se quería comer na casa, comía na casa. Todos eses valores, todos eses recordos, toda esa hospitalidade, toda esa xenerosidade que ten o povo galego, o traballo, ter que traballar moito, moito para sair adiante. Espero que non se perdan, que sean adiós novas, porque son valores que temos como povo. Tamén incluso a filosofía retranqueira. Estas cousas que son bonitas e que nos fan realmente un pouco como somos, a ver se non se perden nunca. Grazas a xente como a ti, seguro que non se perden. Aprendes a ser boa persoa. Hombre, supoño que sí, pero tamén creo que vai con non sei, aprendelo do que se rodea. Eu sempre teño unha familia tan xenerosa, un avó médico, uns pais tamén que sempre deron todo para os demais, unha muller que é unha médica vocacional que lle dá todo aos demais. Eso apréndelo no teu entorno, na tua familia e tratas de transmitir aos teus fillos e o como eu tenho. Ti estiveches
como moitísima xente sabe, investigando casos internacionalmente coñecidos. Por exemplo, estiveches presente, moi presente no das nenas de Alcácer. Cal deles foi así máis significativo para ti? Sempre me gustou máis axudar, tanto para a xustiza, porque tamén é unha parte de tradición da miña familia, que non é únicamente buscar quen foi o culpable dun delito, tamén quen foi liberar a moita xente da cadea. De feito, a primeira proba que se fixo do ADN do mundo, despois de unha que se fixo no Reino Unido, foi aquí. E permitiu exonerar a un rapaz que fora falsamente acusado de 3 delitos de agresión sexual, que non fora él, fora un que se lle parecía moito. Entón, moitos casos aquí de España e de moitos países fixéronse aquí, como o de Alcácer. Moitos deles moi mediáticos, que o que me levou a mí, levei no máis mal do mundo, porque teño unha personalidade que eso non o levou ben. E o caso de Alcácer foi o primeiro gordísimo dos mediáticos totais. Esa parte foi a que non me gustou do mundo forense. O resto sí, é o que me gusta a parte clínica, que é moito máis anónima, e axuda a xente que sufre máis directamente. Pero sempre o que me gustou foi aquelas cousas que, por non ter investigado moito, podíamos chegar a axudar a xustiza, é o que chamamos medicina legal humanitaria, o devolver os corpos aos seus familiares, con cousas que ninguén máis podía facer, que gracias a que traballáramos moito investigando métodos para facelo. Foi o caso de Alcácer, foi a primeira vez que se aplicou un tipo de ADN que non se usaba, que se chama ADN mitocondrial, porque os pelos non se podían investigar hasta que investigamos ese ADN. E a verdade é que este tipo de cousas de estar na fronteira do coñecemento e poderlo trasladar ao sudar, que agora facémolo tamén a gran escala na parte clínica, sempre foi o que máis isto sempre me gustou. Os casos en sí mesmos non me interesaban moito máis que axudar en xenérico, non o caso concreto. Despois de ter investigado tanto, que é o que lle gustaría a Ángel Caracedo investigar? Conto algunhas veces que teño máis ilusións e máis soños que o primeiro. Me parece increíble, pero é verdade. Porque teño moitas cousas que me gustaría axudar e cada vez me queda menos tempo. Entón, teño grandes proxectos. Hai dous que me importan moito, que son o proxecto Senoma Galicia, o primeiro, porque creo que vai ser unha revolución para entender as nosas enfermedades, buscarlle cura, poder predicir e anticiparse máis a enfermedade. É un proxecto de moita envergadura. E outro é Impact Xenómica, que se trata de darlle unha resposta a xente que ten unha enfermedade rara non diagnosticada. Ángel, agora trouxéchenos a Bugallido, a Ames, a este remanso de paz que é a túa casa familiar, onde estades todos. E agora, nesta etapa da túa vida que supostamente teria que ser máis tranquila, como é a túa vida? Bueno, aquí en Bugallido a verdade é que estamos moi felices. Sempre os nosos sitios de referencia para min é Santa Comba, Louro, que é onde ímos sempre o fin de semana, pero a vida familiar, a vida diaria é aquí, cando non teño viaxe. Eu normalmente vou cedo ao hospital, ao Cimos. Sempre empezo con un café, con un de Santa Comba, por certo, tomo un café sempre con xente do grupo, de algunha parte, para empezar o día solucionando cousas, non? Paso unha mañán solucionando problemas. Ou ben atendendo tamén a pacientes, porque fago agora moita consulta de xente que teñen, que se lle facemos diagnósticos xenéticos, pero ninguén lles explica os informes, nin lles dá un consello. Entón, asumín ese papel. E pola tarde, pois o que fago aquí é teleconferencias, traballo, pero sempre teño tempo e pasamos os cans. Acábanse de incorporar non uns figurantes, senón uns protagonistas desta casa. Como se chama? Este Golden Retriever que urche e Cube, que non sei por onde va, que é un can de palleiro, que é unha raza nosa moi bonita, moi bonita. Os dous teñen epilepsia, os dous que temos. Pero son maravillosos. Sempre temos cans con problemas. Tendo unha filla veterinaria que acaba os animais que teñen problemas, lógico. Pero non poden ser, vamos, millores cans con unha vida tan feliz como estes, non creo que existan. A miña vida é de moito traballo. Deixo de dar clases, pero é o único que non me daba traballo. Pero non me queda outra, porque é así como a normativa. Vou non votar de menos, isto sí que é certo, pero bueno, é así como é. Cando ten a miña última clase oficial, meu fillo gravou unha, estaba ali, entonces puso nas redes, e claro, tantos seguidores ten, porque ten perto de 6 millóns, chega un de cada 4 galegos, eso é chegar a toda Galicia. Entón empecé a recibir, bueno,
pero centenares de mensaxes, pero tan bonitos, tan positivos, de tantos alumnos e de tanta xente. Por eso vin que os alumnos realmente captaron todo o que eu lles quería transmitir. A medicina é unha profesión tremendamente humana. Sempre, eso contaba na última clase, eu quería dicirles que lle deran sempre unha prioridade ao paciente, que entenderan que era unha persoa que sufre, que lle teñen que dar un agarimo, collerlle a man, mirarlle os ollos. Que eso é tan importante como a parte técnica de curar, ou máis importante, porque nelo tamén ven a curación. Que lles dirías a quen se fía demasiado das pseudociencias? Creo que vivimos nun momento bastante preocupante porque a información é personalizada totalmente. Ti escoitas o que queres escoitar. Se eres un terraplanista non escoitas nada máis que en Instagram ou TikTok información terraplanista. Acabas crendo. Este é un problema grande. A inteligencia artificial tamén nunca sabes realmente que é verdade e que mentira. Fíaste do que di e faz de acordo o que ela che di, que pode non ser certo. Casi hoxe en día é moito máis importante saber como conseguir saber cal é a información correcta. Isto implica que é máis urxente que nunca plantexarnos un cambio radical no sistema educativo, na miña opinión. Neste mesmo sentido, coñeces como a ninguén o ADN dos humanos, non? Pero que pensas dos humanos como especie nestes momentos de guerra, de confrontación, desta nova orde mundial? Claro, sempre me preguntei que diferencia a ser humano de outras especies. O ser humano é a única especie que se pregunta que hai máis aló da morte. Entón apareceron outras cousas. Apareceu a religión, apareceu a filosofía, apareceu o dereito, apareceron cousas que lle damos valor. Para mí, cando me din que o progreso, non creo que, para mí non é o progreso económico. Para mí o que é progreso non é máis que avance en dereitos humanos. O que a caridade, a solidaridade, a compaixón, se isto vai polo bo camiño, é avance neses dereitos humanos, en eses valores. Vai polo bo camiño ou non? Non o sei. É claro, miro o mundo con preocupación, que creo que a única maneira de facer ben as cousas é con educación. Mira unha cousa, se un día, de repente aquí soa o teléfono, aquí en Bugallido, é unha chamada de Suecia. Nin creo, nin quero. Estas dúas cousas. Por que non crees que podría vir o Nobel para Galicia? O Nobel, ademais, é tremendamente mediático, cambiaríame a vida, desacougaríame moitísimo. Non me gustaría nada. Entón estás onde queres estar? Eu síntome querido na miña terra, eso é verdade. Esta é unha cousa que é moi bonita, porque dá moitísima satisfacción. Sintes o agarimo dos demais. Traballei moito para o resto, pero tamén é certo que me devolveron isto por 1000. Entón, ese agarimo de toda a xente, eso é precioso. Dedicando con ese exemplo, cal sería a túa mensaxe ao mundo? Que a xente intente pensar nos demais, que sea boa xente. Para ir polo camiño do progreso, hai que ir polo camiño de avances en dereitos humanos e dereitos universais, dereitos dos animais, dereitos da terra. E que esta é unha asignatura que temos que aprobar. Pois nada, pois un placer enorme estar contigo sempre, Isabel. A verdade é que ter unha paisana que faz a conversa tan doada que é sempre unha maravilla.